ell, parte com una tragèdia clàssica, el que diria la tragèdia d'un solitari acto. Nada, animar-vos a que leades i que vos guste tant i que disfrutades tant com ho fixi jo. Sin máis leo-vos o pròlogo que fixi para ella. Recunca ell un novo libro premiado no que coa o silencio. Nel vivisecciona con éxito o percorrido da dor, da ausencia, da enfermidade e da morte. Compón unha escena trágica, un monólogo no que se estrena a dor. Mostra os elementos simbólicos que representan a morte para introducir a conclusión final, o motivo da ausencia. Non é unha localización casual. Cando o corpo se converte nunha fuga funeraria na que dar cabida a dor inconmensurable, cítoa, e non son quen de chorar máis. Como se fose a extensión daquel, xunto coas excrecións coa que a angustia nos asolara. A terra preste a acoller as alfaias perdidas por min, un humus orgánico construído con recordos do interior, son versos de edad. Pero antes o tempo, a espera incerta. Camiño unha e outra vez, camiño unha e outra vez, camiño unha e outra vez. Mata o meu monte de esperas. Que deixa un valeiro interno tan real, tan físico, como o ciruxán que estirpa ou fai avalar os risos que en algún momento bancaron os ritos, mentre foron dúas e unha a un tempo. O pintaseico que chía, que fecundou a semente da esperanza para envolver en decepción o fruto errado, as roupas esterilizadas, os peúgos de plástico que non van pisar uva para extraer o seu fume, presaxio da enfermidade e da morte. Deixar paso aos pasaros, aos córridos que se alimentan da pele ainda viva. En descripcións que afondan onde fisco, fixera silencio, como pode describir aquela mandíbula branquísima baixo o peitear reiterado dunha gaivota, mentre xa furgón do pino se acollía a idea da salvación. Mais son aquí as pegas que pousan sobre o breito dereito dos sentimentos. Vai calor fora, cando dentro sobre. Mas logo chega o silencio, o galeiro, o camiñar, a solidade, a indefensión, a incerteza. Que é o que desexaría escoitar? Pedí ele nos seus versos, non sei que é o que quero ir, que é o que quixera escoitar. Cal é xa lugar da que queda, da que fica cando ela falta, cando os pasos murchan a ergo a camiñar, cando que nos rodea é tan só ermo, desolación. Os recordos son como un inferno, do que non queda ningún rostro apenas ao que referirse. O que puido ser, esa non é. Gracias.